Hoxe estamos aquí nun dos restaurantes de referencia da Terra Chá, no restaurante Suso, e imos preparar un das pezas máis importantes do noso cordeiro de pastores de Galicia. O restaurante Suso este ano cumpliu 50 anos, está de aniversario, e temos aquí o prazer a honra de estar con Javi, o seu cociñeiro e xefe, que leva 5 anos no negocio, e un dos responsables do éxito que ten o restaurante Suso en toda a zona centro de Lugo. E hoxe vai nos preparar unhas exquisitas paletillas, prácticamente non teñen ninguna elaboración máis que o corte, como estades vendo ahora fai o despiece de cada paletilla individual. Despois daralles un primeiro pase pola plancha e meterás despois a pardilla con un pouco de allada e finalmente emplatará coa sal Maldon. É unha carne de excelente calidade, co cal non necesita prácticamente ningún tipo de adobo. Este é un cordeiro criado a 2 meses de crianza, un cordeiro recental de uns 9 a 10 kilos de peso canal, finalizado con cereal, con unha pouca cebada no último fase de engorde, e aí vedes un pouco a terneza da carne, a facilidade con que se corta, se despieza. Bueno, pois estuvemos antes cortando o cordeiro, chuletero, o que den as chuletitas á parrilla, e o que fixen antes foi marcadas na plancha para que se selle a carne, para que non se seque. Dándolle a segunda volta, botei a allada, e nada, pasámoslos á parrilla para que se acaben de pasar. E ao final emplataremos e botaremos sal Maldon en escamas, que coa calor mesma da carne, o sal fúndese pola carne e dalle un sabor moito máis rico que o sal normal. Já temos todo feito, vamos a emplatar as chuletitas de cordeiro, son de pastores de Galicia, de Castro Riberas de Lea, Castro de Rei, e a ver que lles parece aos comensales.